Neste vídeo aprenderás a incorporar na túa aula virtual Moodle recursos educativos do repositorio Creagal modificables en liña. Esta opción permitiráche facer cambios visibles inmediatamente para o alumnado, grazas aos plugins de Excel-Learning instalados nas aulas virtuais. Navegando polo repositorio Creagal atoparás recursos educativos abertos con situacións de aprendizaxe innovadoras, organizadas por idiomas, etapas educativas e materias. Unha vez atopes un recurso que che interese, poderás visualizalo directamente antes de levalo á túa aula. Se xa tes o recurso ideal para as túas clases e queres incorporalo de forma editable á túa aula virtual, tes dúas opcións: formato SCORM e formato web. A primeira opción é o formato SCORM. Este formato permite guardar as puntuacións de moitas das actividades interactivas do recurso. Descarga o ficheiro scorm.zip. No teu curso da aula virtual, activa o modo edición e arrastra ao ficheiro ao tema correspondente. No cadro de diálogo, selecciona engadir un SCORM creado con Excel-Learning. O recurso xa está listo para o alumnado. O contido do recurso é modificable premendo no botón Editar con Excel-Learning. O plugin de Excel-Learning permitirá que adaptes o contido á túa aula de forma sinxela. Para guardar, preme en Finalizar. Acepta no diálogo de confirmación. O alumnado terá dispoñibles os cambios feitos só con recargar a súa páxina. Se o desexas, pode revisar e axustar opcións como o nome do recurso ou a xestión das cualificacións. A segunda opción é incorporar o recurso en formato web. Este formato non garda cualificacións, pero resulta máis atractivo a nivel visual. Descarga o ficheiro web.zip. Co curso en modo edición, no tema correspondente engade unha actividade ou recurso. Busca os plugins de Excel Online. Hai dous, o SCORM, que xa vimos, e o web. Elixe Excel-Learning sitio web. Dalle nome ao recurso. No apartado Paquete, selecciona Paquete enviado. Arrastra o ficheiro descargado web.zip á caixa do recurso. E garda os cambios. O recurso xa está listo para o alumnado e é modificable premendo no botón Editar con Excel-Learning. Podes facer cambios para adaptar o recurso á realidade da túa aula. Para guardar, preme en Finalizar. Acepta no diálogo de confirmación. O alumnado terá dispoñibles os cambios feitos só con recargar a súa páxina. Xa coñeces dúas formas editables de levar os recursos de Creagal á túa aula virtual. Continúa explorando o repositorio e descubrindo novas situacións de aprendizaxe innovadoras. Grazas pola túa atención. Ata a próxima.